E estamos na última hora de programa en esta terraza de hoxe. En este venres temos que falar de teatro porque a expectación é enorme. O pasado luns se puñan a disposición dos veciños, do público, as entradas para ver hoxe a Testosterona, a nova obra de Malasombra Teatro. E se esgotaban, pois escasamente 24 horas despois. O martes non había xa localidades disponibles. Esta tarde Camila Bosa e Luis Iglesia, baixo a dirección de Xoque Carvajal, van a poñer en estea a segunda representación do ciclo precisamente Culleredo Escena, con esa obra Testosterona que esta tarde vai registrar un cheo total en servizos múltiples. Falamos co director da obra, con Xoque Carvajal. Que tal? Boa tarde. Hola, moi boa tarde. Decíamos antes de empezar a entrevista esta mañá que, claro, con ese subidón de se sabe que está todo o papel, vamos a decirlo así, entre aspas, vendido, está sold out, vai haber cheo no auditorio. Eso é máis responsabilidade ou relaxa porque di, o público vai estar entregado, Xoque? Bueno, eso é fantástico. Eso é fantástico porque o noso traballo non ten sentido sin público. Quero dicir, o noso traballo facémolo para o público. Entón, saber que vai estar cheo. Certamente, sempre que imos a Culleredo hai moito público e ten estado cheo outras veces. O que pasa é que esta vez vendeuse ou reservouse en nada, en 24 horas. O cal nos dá moita alegría e moitas ganas xa de que chegue a noite poder mostrar o noso traballo, que esperemos que poidan disfrutar moito. Seguro que sí, sin facer spoilers, lóxicamente, Testosterona é unha obra na que imagino se fala de moitas cousas que son temas, como en todo o teatro, non? Pero en este especialmente son temas de actualidade, Xoque. Pois sí, de Testosterona poderíamos dicir que é unha comedia, ou como xénero é unha comedia, non, desde logo non para partirse de risa, pero como xénero é unha comedia, pero bueno, eso quedaríamonos na forma, non? Pero o fondo é o máis importante deste espectáculo, donde fala sobre todo das diferencias en postos de responsabilidade entre homes e mulleres. É dicir, esas cousas que os homes nos permiten e as mulleres non en esos postos, esas cousas que as mulleres se lle exixen e os homes non. Fala de todo isto, fala de micromachismo, e faino nun ton, podemos dicir casi nun ton amable, e alguén pode estar pensando como se pode falar disto, nun ton amable. E nós pensamos que cada vez, cando se toca calquera tema, por moi duro e difícil que sexa, entendemos que debemos facelo nun ton amable para que realmente poida chegar, e que poida chegar a todo o mundo, non? E entón, por iso que o máis importante de Testosterona é o fondo e o que comenta, non? Ainda que o fai en ese ton donde todo o mundo pode disfrutar. E realmente aínda temos demasiada testosterona en todos os eidos da vida. Tamén no mundo da creación artística e da representación o hai ou non tanto? Bueno, quizá, seguro que vai. Seguro que eso habría que preguntarlle ás compañeiras. Seguro que hai. De todas formas, eu penso que hai menos, que probablemente haxa menos que en outros sectores, porque é algo que traballamos todos os días, e entón eu creo que está máis presente na nosa profesión. De feito, hai moitos espectáculos, tanto de mulleres, feito por mulleres, como feito por homes, que tocan estos temas. Entón, de alguma maneira, cando ti estás tocando isto todos os días, te vas concienciando, non? E sobre todo, pois bueno, e xente incluso de máis maior, de outras xeracións que foron ou fomos criados pois con unhas normas totalmente diferentes e un mundo diferente, e vas, ao longo dos anos, vas aprendendo e vas evolucionando, non? E xa cando estás en este sector, que o tes, xa digo, todos os días, o ves, o traballas, pois bueno, é unha maneira de ir aprendendo, non? Os homes, de que vayamos aprendendo tamén, de que vayamos evolucionando en este sentido. O teatro, aparte de ser creación artística, Xoque, sempre debe levar algún tema para reflexionar, é dicir, non, o arte, polo menos polo que facedes vos e outras moitas compañías, pero sobre todo vos, non? Sempre hai algunha reflexión, porque imagino que sexa con un ton amable do que falabas agora, que ten a obra esta tarde, pero sempre hai que pulsar esa conciencia da xente, do espectador, que supoño que eles tamén buscan eso, non?
Sí, normalmente os nosos espectáculos, salvo algún caso excepcional de espectáculo de humor totalmente, pero normalmente o que buscamos é eso, buscamos aquel tema que nos interesa e o que sí, tratamos de facelo sempre con humor e sempre en ese ton, porque entendemos ou creemos que as mensaxes teñen que, o humor que fai ao espectador baixa as barreiras, sabe? Non nos poñemos barreiras. Ti, se de repente chegas a un teatro e escoitas un panfleto e tal, moita xente péchase xa e xa non interesa, xa non vai a chegar a mensaxe. Nós creemos que a través do humor é moito máis fácil que cheguen esas mensaxes, porque pilla ao espectador, non o prepara, sabes? Non o prepara. Entonces, a través do humor creemos que é moitísimo máis fácil romper esas barreiras e que cheguen as mensaxes. Entón, por eso procuramos facelas a través do humor, pero sí é certo que nos espectáculos plantexase, a primeira pregunta que se plantexa é, bueno, de que imos falar, non? Entón hai algo do que queremos falar e a partir de aí se construye o espectáculo, se construye outros textos para tratar de que poidan chegar ao espectador, e a eso a través do humor normalmente. Uns espectadores que, polo menos aquí en Galicia, parece que a nivel público e a nivel xeral, parece que temos xa a maioría de idade, é dicir, é un público galego, e aquí na comarca, por exemplo, en Culleredo, que temos xa bastante tradición, non, de ir ao teatro, parece que como xa levan moitos anos de ver moitos espectáculos, e pouquinho a pouco xa é un público, non sei se cada vez se irá máis, pero imagino que as compañías sí que vos impón un pouco ese tema de que hai público fiel no teatro e hai que estar á altura, non? Sí, claro, por suposto. Sí, cada vez hai máis público fiel. Eu creo que nos que percorremos toda Galicia e cada vez hai máis público nos teatros, cada vez están cheos, pero xa incluso en sitios pequenos, porque Culleredo, por exemplo, xa leva moitos anos con unha gran tradición, con moito público. Eu de Culleredo recordo, non sei, ao mellor para lembrarme de pouco público en Culleredo teña que remontarme 20 anos atrás, sabes? Pero a verdade é que xa leva moitos anos con moito público, pero que a veces vas a vilas máis pequeniñas ou a vilas moi pequenas e sorprende a cantidad de público que hai, porque desde onde sae tanto público? Outro día estivemos en Cotobade, un concello pequeniño, e donde non hai un núcleo grande, e chegar ali e de repente ver aquel espazo cheo, quero dicir que cada vez hai máis público nos teatros, e entón eso, pois bueno, cando o público está feito a ver moitas cousas diferentes, ten moito máis criterio para valorar aquilo que lle interese e aquilo que non. Entón, por suposto que temos que poñernos as pilas para que as nosas propostas interesen ao público. E a vos gusta, evidentemente, que o auditorio sexa máis grande ou sexa máis pequeno, que estea cheo, non? Porque ese calor do público, sobre todo nun espectáculo como é, nunha disciplina artística como é o teatro, pois é imprescindible pois ese feedback, non? E ese resposta da xente. Pero vos gustan ou siguen gustando, polo menos a ti, personalmente, máis salas grandes, máis salas pequenas, é dicir, a intimidade dunha sala pequeniña ou os grandes escenarios? A min gustame as salas pequenas. Os teatros, se vemos os teatros antiguos, están o público pegado ao escenario. O Teatro Rosalía, na Coruña, o Teatro Principal de Santiago, quer dizer, os teatros antigamente facíanos pensando pensando únicamente no teatro. E entón achegaban moito público ao escenario, podía ter varios pisos, pero o público estaba moi cerquiña do escenario. Logo pasamos a unha etapa onde se fixeron auditorios casi multiusos, en moitas ocasións pensando no meeting cando chegan as eleccións para poder facer os mítines. Entón se fixeron auditorios de 800 plazas onde ao mellor van 200 persoas ao teatro, non? E aquelo un despropósito, e ao mellor a primeira fila está de lonxe como a metade a fila da metade de Culleredo, non? Entón non. En Culleredo é un sitio fantástico
porque está o público moi cerca do escenario. E a min, desde logo, gustan os sitios máis pequenos onde o público este metido, está aí no escenario, é máis fácil que estén metido dentro do que está pasando arriba, cando ti estás nun auditorio de 800 ou de 1000 butacas e te toca estar na fila número 25, ves unha cousiña pequena lá encima do escenario. No, o teatro é para que o público este cerca do escenario. Ese calor que ten esta disciplina artística que outras evidentemente non teñen. Voltamos a un pouco a compañía e saímos rematando, pero me gustaba falar que aparte de que tendes en este momento pues testosterona, que máis tendes na carteira, que está a funcionar neste momento con Mala Sombra? Pois mira, seguimos aínda con un espectáculo familiar que aí xa pasou por Culleredo, que se chama Fabulosos Cleaners, que tamén pasou algo parecido que con isto, que se esgotaran entradas en nada, e despois acabamos de estrear O Proceso, que é un espectáculo que fala do proceso judicial sufrido por Curros Enríquez pola denuncia do bispo de Ourense, que lle parecía que uns poemiñas que eran blasfemia, e, bueno, en fin. E entón estamos con ese espectáculo que acabamos de estrear, e todavía mantemos algúns dos outros, seguimos con Go On despois que se estreou no ano 2010, 15 anos despois siguen aínda cada ano reclamando Go On, que seguimos con varios. Debemos estar en estes momentos con 6 espectáculos diferentes, me parece. E imagino que con proxectos tamén na carteira, non? Porque tendes proxectos que xa levan son veteráns, como este Go On que acabas de mencionar, pero imagino que sempre renovando e haberá xa a cabeza pensando en novas ofertas, en novas perspectivas, non? Sí, claro, xa digo, estreamos agora O Proceso este ano, que se vai facer xira sobre todo o ano que ven, porque este ano xa estaba cuberto, xa tiñamos as datas ocupadas, e entón se pode facer moi pouquiño, pero para o ano que ven é cando vai xirar. E en decembro imos estrear un espectáculo infantil novo, para marzo, por aí, imos estrear outro espectáculo para adultos que sustituirá a Testosterona, deste formato parecido, e o sea que nada, estamos a tope este ano, entre finais de ano, entre decembro e marzo estrearemos 2 espectáculos. Bueno, pois para un artista poder traballar e facer o que lle gusta, bueno, ter a xenda ocupada, imagino que é unha das maiores satisfaccións que pode ter unha persoa, non? Claro, vamos, é que somos, eu digo moitas veces aos compañeiros, e que non somos privilexiados, porque realmente, bueno, somos a compañías de Galicia que máis está xirando de fai xa moitos anos, e temos, digamos, un número de funcións casi fixos cada ano, e iso é unha maravilla, porque che permite explorar, meterte en outro tipo de espectáculos, ás veces, probar, pero sabes que vas ter esa xira asegurada, non? E a verdade é que é fantástico. É fantástico porque non é fácil. Hai moitísimas compañías, saen compañías todos os anos novas, entón hai moitísima máis oferta que demanda. De repente abres a rede da Diputación da Coruña e eu que sei, 600 espectáculos, é unha locura. E entón, o de saber que ano a ano tes esas xiras, pois bueno, a verdade é que é unha satisfacción, e é, xa digo, sentirse absolutamente privilexiados por esa confianza dos programadores, do público, dos concellos. A verdade é que sí, é unha verdadeira delicia, vamos. Xoque Carvajal, o director de Testosterona, de Mala Sombra Teatro, fundador da compañía, esta tarde ás 8:30 con todas as entradas esgotadas, servicios múltiples, vais encher de testosterona e de teatro puro e duro, do mellor que se fai en Galicia. Xoque, moitísimo éxito, bueno, xa ides ter cheo, seguro esta tarde, que siga tamén pois en outros lugares de Galicia. Grazas por estar con Radio Culleredo hoxe. Moitas grazas, bo día.